todo alto como nos gusta aquí no la... Vostedes nas súas casas, ás 12 en punto ademais. A hora meiga ideal para escoitar unha das pezas contidas dentro do disco Santiago de Chieftains adicado a Galicia, pero que a queremos cantar todos aquí esta noite. Por eso estamos en Galicia, por eso estamos rodeados de galegos. Parecelles ben, Chieftains, por favor? Ready? Ready? Let's go! Hey! Aí va! Chieftains, Carlos Núñez, todos xuntos. E xente de Vigo, por aí aparecerá.
Irlanda e Galicia, Galicia e Irlanda xuntas no escenario do Luar. 7 minutos en directo estamos ofrecéndolles o programa de televisión de Galicia Luar, que por primeira vez na súa historia pode contar con estas magníficas figuras. Decíamos antes, non? Posiblemente, posiblemente, o mellor grupo de música folk que existe no mundo. Bueno, a Rianxeira, Carlos, despois. Porque coa Rianxeira é a sorpresa que eu lles quería contar un pouco máis adiante. Guadalupe, Guadalupe, ondiñas ven... Hai unha sorpresa por aí. Bueno, un aplauso para Chieftains que despois volven. Thank you, thank you.